A Xunta asinou coa Confraría de Muros o terceiro convenio do Plan de Apoio ao Marisqueo. A Consellería financiará a totalidade do proxecto solicitado polo Pósito, que estará dotado con 352.000 euros. Esta mañá, a conselleira do Mar, Marta Villaverde, visitou a Confraría de Pescadores de Muros para asinar un novo convenio marcado no Plan de Restauración Ambiental das Zonas Produtivas. A titular do departamento e o patrón maior muradán, Daniel Formoso, confirmaron esta colaboración para desenvolver traballos para recuperar os bancos marisqueiros. Vamos a asinar un convenio que ten un importe de 352.000 euros, un importe que vai a cubrir todas as actividades que a propia cofradía diseñou, que a propia cofradía considera necesarias para recuperar a productividade dos seus bancos. É un convenio, é un instrumento administrativo que mostra o compromiso que hai entre as dúas partes. A Consellería do Mar sufraga o 100% dos gastos do plan de rexeneración unido ao compromiso da Cofradía de Muros, dos mariscadores da Cofradía de Muros, que pois queren recuperar a productividade dos seus bancos e seguir facendo do marisqueo o seu modo de vida. Esta firma permite compensar con ata 700 euros mensuais ás persoas mariscadoras que participan nos labores de rexeneración, polo que máis do 89% do importe do convenio dedícase a este fin. O proxecto técnico prevé a mobilización progresiva de ata 71 profesionais e centrarase nas zonas produtivas da Praia do Castelo e dos bancos da Ansiada de Esteiro. O plan de traballo estrutúrase a través de labores manuais de descompactación e oxigenación do sustrato para optimizar o asentamento dos bivalvos, complementados coa retirada de algas ou cunchas e gasificación do lixo mariño para o seu posterior tratamento ecolóxico. Ademais, realizaránse sementeiras en outubro e mostraxes e seguimento biolóxico.